vídeo sobre a evolución do traxe galego que está feito pola Asociación Cultural Charavistas de Moaña, asentada en Maio, e parecemos importante tamén facer unha mostra do traxe galego, porque decíamos o domingo pasado, pero volvemos a repetir, por se algún de ustedes non estivo, a parte das peles, que era co que se vestían as persoas xa fai moitos anos, non había outra fibra textil que non fose o liño. O liño se coñece fai máis de 5.000 anos, pero tamén inclusive algúns historiadores, algúns investigadores, etnógrafos, arqueólogos, o datan xa aproximadamente de fai 3.000 anos nos castros galegos. Este abrigo vanguardista, por así decirlo, non? Pois isto se fai en Vigo. Aproveitando o estudio que teñan feito de como evoluiu o traxe galego, das materias que se utilizaban. Ramón, e a seguinte. Eu creo que, sinceramente, vanguardista, eu de moda non me entendo, pero, sinceramente, gústame o diseño e, ademais, hai que quitar o sombreiro, porque, sinceramente, está moi ben o diseño estomacal. Pois son patronistas galegas de Vigo, algunas de Sallans, porque son fotografías dela, pero hai outras persoas por aí que están facendo cousas sinceramente interesantes. En definitiva... Planta fácil de conseguir, ainda que a súa elaboración consta de moitas e diversas labouras dende que se colle ata que se conseguen todas as modalidades como son a estopa, o lenzo e o filo. Material básico, xa que en Galicia houve importantes rebaños de ovellas. Era máis fácil de conseguir o fío de lã que outros fíos, pero o que tiña máis grande aceptación era unir o liño coa lã, o cal se lle chamaba picote. A funcionalidade. O xeito de vestir dependeu sempre de moitos factores: o clima, a temperatura, a condición social, os acontecementos e o traballo. Por ter Galiza un clima propenso á choiva e ao frío, gozar de mar e ter unha xeografía accidental, o traxe adquire unhas características determinantes e diferenciadoras. Incluso, dentro da rexión existen microclimas, o que quere dicir que nun mesmo momento podríanse estar abrigando de distinta maneira en dous sitios relativamente cercanos. A xogo tamén leva a faixa bordada cos mesmos motivos xeométricos. Como dato curioso, comentar que antigamente os homes tamén tiñan o pelo largo, pero usaban este tipo de sombreiros para ocultar a melena dentro deles. De aí que tiveran unha determinada altura que tamén podía variar en función de quen a portara. O seguinte traxe é da comarca de Santiago, tamén na provincia da Coruña. Rafaela leva unha vasquiña chamada refaixo de volta noutras partes da península. Está feita de pano negro con rodo de veludo e arrollada cunha pasamanería industrial. Sobre dela leva un diantal de veludo negro cun zócalo de raso de seda tocado.
Leva tamén un corpiño negro con mangas de raso que se cubre cun pano de lã, dos chamados de 1000 cores, que antes adoitaba ter a ala moito máis ancha. Seguimos co que lle chamamos o traxe de montañesa, tamén do Condado, en Pontevedra. Lucía leva unha saia de pano de lã negra, adobiada con lorzas, sobre a que vai un diantal de picote rayado. Este tecido, confeccionado en tear, facíase con liño e con lã. Esta prenda é coñecida noutros puntos de Galicia como raxeta. Por baixo, ten un zagalexo de baeta laranxa de picos rematados con punto de festón e bordados con motivos florais e xeométricos. Sobre a camisa longa vai un pano de pescozo de lã rameado con frecos, ao igual que na cabeza. Ambos panos eran de importación. A día de hoxe, de onde máis se adoitan traer é de Rusia ou Rumanía. Como prenda e un diantal, confeccionados ambos en pano sedán, caracterizado polo seu brillo. Con cintas de veludo e agremáns artesanais bordados con cristal negro, e os botóns de ambas prendas son de prata. A copia, prenda das máis antigas da nosa indumentaria tradicional, está confeccionada en algodón de batista e leva un lazo de cor vermello, detalle que se usaba en moitas ocasións para definir o estado civil de quen o poñía. Leva medias de cor verde e zapatos, calzado reservado para ocasións especiais ou usado só polas clases altas. Traxe de garbo do Condado, Pontevedra. Jorge leva unha capa española, antiga, feita de pano de beca e con remontas de lã e cabos no seu interior. Adoitaba doblarse de maneira que se vira que levaba os 8 picos, as 8 puntas, porque iso era símbolo de estatus social. E ata aquí os 9 traxes que hoxe vos presentamos. Como comentei anteriormente, todos eran da provincia da Coruña e de Pontevedra. Nos quedaría Ourense e Lugo por traballar. A riqueza de traxes que temos neste país é inmensa. Non nos chegaría os 20 minutinhos que nos pediron hoxe para poder mostrárnoslos todos, pero anímovos. Agora hay que separar la batalla oval. Con esta finalidad utilízase un rito colocado na aira preparada para iso. Desgranadas todas as plantas e voltas a enfeixar, toca a dona de balas a empozar. Ben secas as plantas, comenzan agora as laboriosas operacións. Mazado, derrubado, espadeado e asedado, destinadas a separar a parte leñosa das fibras, que son as que empregaremos para facer o filo. Esta é a mata para matar o niño, non sabes? Iso que está a peso, está a dereita.